Moi bo día a todos. Comenzamos o último pleno deste mandato, de fecha 15 de xulho de 2019, cun solo punto no orden do día. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 28 de maio de 2019. Non sei se hai alguna observación, se hai unanimidade. Unanimidade? Unanimidade. Gracias. Non sei se quere alguén dicir algo. Bueno, bo día a todos. Non en relación á acta que manifestamos o noso voto favorable, pero xa no seu momento no pleno anterior en representación do Grupo Provincial do Partido Popular, pois si, pediramos a palabra para facer, non sei se balance ou compartir nesta sesión plenaria pois algunha reflexión, se nos invitou a deixalo para o pleno, ao último pleno. Creo que procede, aínda que sexa da maneira máis breve posible, dado que remata pois un mandato que, cando menos, creo que fará historia por moitas razóns, e sendo o máis positiva e constructiva posible, pois gustaríame tamén que na acta da última sesión quedara pois esas reflexións ou eses recordos. É indudable que o 24 de xuño do ano 15, xa non só a nivel político, senón a nivel persoal, asumía a presidencia desta institución nun breve e intenso tempo. En primer lugar, pois, evidentemente, teño que agradecer a todos os compañeiros que fixeron posible que fose así, que non foron outros que os do Grupo Provincial que represento. A partir de aí, como dixen que quería ser breve, vou a selo, e non se trata de facer ningún discurso organizado, senón si compartir reflexións que máis que de reflexións reflexivas, valga a redundancia, pois salen máis do sentimento e dunha etapa pois francamente dura, pero tamén moi constructiva para a provincia e moi gratificante. En primer lugar, pois creo que procede facer ese agradecemento aos meus compañeiros por a súa lealdade, polo seu compromiso e por esa dedicación non só neses 4 meses de goberno, senón especialmente no resto de mandato. Unha vez máis, a segunda, pero non por iso é menos importante tamén, quería agradecer pois a dedicación, a atención e sempre ese agarimo que nos demostran a maior parte dos traballadores desta casa, que, sen dúbida, son cuantitativamente moitos, pero cualitativamente tamén moi importantes. Todos sabemos as dificultades que en moitas ocasións se atopan a oposición. Certamente, a atención para con nós sempre foi absolutamente exemplar e a min gustaríame poñela en valor. Por suposto, unha reflexión do que supuxo estes 4 anos de mandato. A coherencia era basicamente o principio que intentou inspirarnos e as iniciativas que este grupo levou a pleno ou defendeu en todas as reunións de traballo que se mantiveron eran as mesmas cando tiñan algunha capacidade de influencia no remate da decisión como cando non o eran. Evidentemente, tamén poñendo en valor pois esa capacidade de consenso e esa capacidade de diálogo que demostrou o presidente, pois creo que entre todos fomos quen de conquerir un cambio absolutamente importante para a provincia de Lugo, especialmente para os concellos da provincia de Lugo e, por extensión, para os nosos veciños e veciñas. É indudable que todos somos partícipes, probablemente neste mandato máis que nunca, por ser un goberno en minoría e por tratarse, ademais, de períodos e de conflictos políticos bastante irreconciliables en moitos casos, pois foi imprescindible
a responsabilidade e a altura de miras de todos os que representamos os partidos políticos. E tamén creo que o resultado debemos de poñelo en valor. Nun momento en donde, como sabemos todos a nivel nacional, hai un futuro incerto, uns incluso falan de que pode volver a haber eleccións, un momento en donde en moitas corporacións locais, pois tamén a poucos días prácticamente de constituírse as corporacións afloran enfrontamentos, algúns incluso nesta provincia, e problemas, pois a posibilidade de conquerir dende o ano 16, que foi o primeiro acordo que se asina estando representados unha boa parte da corporación. De feito, ese acordo foi asinado en representación de 23 dos 25 deputados e arrancar logo o que sería o desenvolvemento do que todos aplaudimos como plan único para a provincia ou un reforzo no investimento no plan de estradas, por poñer algún dos exemplos que todos coñecemos, que esperemos que, como dixemos todos, veñan para quedarse, pois creo que debe de permitir escribir con toda a humildade unha nova páxina na historia desta institución. A nivel político, evidentemente, procedía a decir algunha outra cousa, pero creo que, especialmente por respeto ao presidente, pois non o vamos a facer. Lamentamos este grupo que non sei se é unha frase descriptiva, pero probablemente sí o sexa, que o Partido Socialista volva a facer un Martínez con vostede, pero que sí é certo é que a nivel personal este grupo, e nomeadamente a persoa que lle fala, desexalle indudablemente o mellor e agradecelle especialmente o cumplimento da palabra dada que lle deu non só a este grupo, senón especialmente aos veciños e veciñas desta provincia. Como saben tamén, este grupo volveu a ganar as eleccións nas pasadas comicios locais e volvemos a ter os 12 dos 25 deputados e, por conseguinte, con luz e taquígrafo, temos o noso proxecto de provincia e temos vontade de explicarllo ao resto das forzas políticas que constitúen esta corporación. Si quere ser escoitado, pois nos estaremos encantados e traballaremos para que sexa así, e se non, creo que o mellor espello onde mirarse é, sen dúbida, este mandato en donde, antepoñendo a coherencia e os intereses dos veciños e veciñas, apartamos en moitas ocasións esas líneas rojas que en política moitas veces se marcan, que normalmente son pouco útiles e a quen máis perxudican é precisamente os territorios que gobernamos. Pois probablemente seremos das poucas corporacións a nivel nacional que conqueriron acordos dende os partidos maioritarios, neste caso, ou con representación mayoritaria nesta corporación, como é o Partido Socialista e o Partido Popular. Probablemente, como sabedes tamén, é cumplir o que creemos que é bon para a provincia. A todas as persoas que en algúns casos, algúns tamén dos meus compañeiros, abandonaron a política, agradecer, pois, de feito, o exalcalde de Guntín, que abandona a súa dedicación á política, ou tamén o noso representante por Trabada dentro do Partido Xudicial de Mondoñedo, que non só non van a volver a ser deputados, senón que dan un paso atrás, pois agradecerlles todo o seu traballo, nomeadamente eses dous, pero moita outra xente que durante moitos anos da súa vida traballou para dignificar o que probablemente neste momento teña máis necesidade de ser dignificado que nunca, pero que os que estamos aquí temos a obligación de seguir traballando para conquerir eso que a política e que, dende logo, é, tendo o meu humilde punto de vista, das formas e dos mecanismos máis útiles para poder facer cousas boas polo ben dos demais. Simplemente, presidente, moita sorte e moitas gracias. Gracias, señor presidente. Parece que foi onte, pero pasaron 20 anos meus nesta casa. 20 anos, obviamente,
pois, complicados, difíciles a veces, agradables outros, e o que quero aquí agora, nestes momentos, basicamente é agradecer a todos os funcionarios desta casa o seu traballo, o seu esforzo, o aguantarme a veces, me imagino, sempre habrá en todo hai luces e sombras, e desde logo o meu máis profundo agradecemento, non só os que están aquí, sino tamén aqueles que estes anos, pois, por razóns físicas ou médicas, pois nos abandonaron, que foron probablemente máis dos que nosotros quixéramos que foran. O mesmo tamén para os políticos, os que compartiron escaño comigo estes 20 anos, o exalcalde de Castro de Rei, que desapareceu, que non está, o propio presidente da Diputación, co que tuvemos unha relación, eu creo que políticamente correcta, e que a veces algún vota de menos a personas como esos porque polo menos sabes a que tes que atenerte, ou incluso recentemente o alcalde de Baralla, que xa non está aquí. Para todos eles, se queda algún, pois o meu recordo, o meu agradecemento e nada máis. Por outro lado, pois, creo que a portavoz do Partido Popular fixo xa un reconto de que foi esta legislatura, vou ser moito máis breve. Estamos todos de acordo en que foi un período, unha legislatura complicada, convulsa. Se no siglo XVII se escribiu o Gran Teatro do Mundo, pois quizás nesta legislatura se pudera facer outro auto sacramental ou auto político do que ocorriu nesta casa. Aquí pasou o que pasou. Para min xa está atrás, todo eso queda atrás. O que si vou, sin ánimo de molestar a nadie, que non é o momento, nin con acritud, pois retomar unha frase que unhas palabras que nun momento do debate político me dirixiu o señor Sotuela, que creo que máis que políticamente no debate eran correctas, e decía, basicamente, fagan memoria, referíndose, explicando moi correctamente, moi ben o que era o arribismo, e decía, fagan memoria, e, bueno, falaba, devolvíame por pasiva, por favor, non quero que se moleste nadie, non? O de que o arribista era eu e que de trepador máis ben a cara abaixo, porque empezou moi arriba e xa está terminando no chan, e logo non lle queda para onde ir. Non sei se repetiremos en Becerriá, pero máis abaixo xa non se pode ir. Entonces aplíquese isto do arribismo. Eu, a verdade, apliqueimo, deixoume preocupado, porque isto foi en febreiro deste ano, porque tampouco sabía, dadas as dificultades políticas e todo tipo de trabas que se poñían desde distintas organizacións, o que podía pasar e o que podían pensar os meus veciños. Estou ben orgulloso de facer oposición en Becerriá, estou orgulloso de haber feito oposición na Diputación e estou moi orgulloso de haber gobernado, cogobernado ou axudado a gobernar esta Diputación e de seguir nestes momentos moi baixo. Moi baixo quere dicir que sigo sendo alcalde de Becerriá con unha maioría absoluta, e eu sempre dixen aquí, nunca engañei a nadie, que o meu futuro político estaba ligado ao que decidiran os veciños de Becerriá. E aquí quero lles dar as gracias totalmente aos veciños de Becerriá e incluso a outros que nesa aventura política que empezamos pois nos apoyaron sin ter nada que ganar e non ter nada que facer. Porque nun momento en que a política é unha trituradora, estámoslo vendo, en esta provincia moito máis, pois creo que sobrevivir e estar aquí, despois de 20 anos aquí, e 40, ou 36, vamos deixar 4 aparte, traballando por unhas ideas e por un partido, eu creo que marcharse e ca cabeza alta e seguir poder disfrutando dese apoio dos veciños é importante. Porque, como dixo un cura amigo meu, Dios parece que non se dorme, e é verdade. No personal, suerte a todos, no político xa saben que nunca lle deseei. Aquí estamos, en Becerriá, tanto para calquer problema, incluso, repito, sin mirar atrás para nada, que non o vou facer. A vida cometense errores, que hai acertos, todos nos equivocamos, e todos temos que facer exame de conciencia, que é algo que antes facíamos habitualmente, que non éramos cristianos creyentes, pero que agora, por desgracia, tampouco solemos facer porque non practicamos moito. Nada máis, moitas gracias e sorte a todos. Moito máis breve, non tínhamos pensado intervir, pero, bueno, xa que todos os grupos están facendo a súa intervención, pois algo moi breve. Eu o único que pediría, bueno, comparto ca señora Candia que este mandato posiblemente marque historia, que vai ser recordado durante moitos anos, e vai ser recordado polo malo e polo bo.
Entón, eu que, en todo caso, ou nós lles pediríamos aos 25 novos diputados que compoñan esta corporación para os próximos 4 anos que estudien un pouquiño o que pasou estes 4 anos para, primeiro, non cometer os erros ou que non volva a acontecer o que aconteceu en ocasións neste pleno e que creo que non deberá acontecer en ningunha institución, e, por outra banda, que intenten copiar e mellorar as cousas boas que si houve tamén neste mandato, que, inda que explicado de outra maneira, tamén fixo referencia a portavoz do Partido Popular, que é ese cambio de filosofía, eu chamaríalle así porque é o importante, o cambio de filosofía no reparto dos fondos públicos. Eu creo que ese é algo que facía moita falta a Lugo, que é algo que foi imprescindible, favorecido incluso probablemente pola inestabilidade política que había na propia corporación, pero é algo que non deberá ter volta atrás e que só ten posibilidade de ser millorado. Ese é o que deberán ver os novos componentes deste pleno, espero que afonden neso. E xa indo ao máis persoal, que creo que comparte o meu compañeiro comigo, tamén creo que non temos máis que boas palabras e palabras de agradecemento ao conxunto de funcionarios desta institución que se portaron sempre con nós dunha forma, eu que diría que maravillosa, incluso ás veces posiblemente millor da que nos con eles. Co cal estender eso, o agradecemento a todos, e logo tamén, creo que tamén compartirá Antonio comigo, que cando crees nunha cousa, ás veces lévate a defendelo con moitísima convicción e tes ou cometes excesos verbais en algunhas ocasións, defendendo eso con pasión, non? Como facemos algúns. Co cal, se en algunha ocasión pasamos a línea que seña aceptable, sobre todo no nivel persoal, eu pola miña banda pedirle disculpas se así foi, o que se dicía antes, non? Agora daqui para diante empeza unha nova etapa e, dende logo, a min aquí, cos 24 compañeiros e compañeiras que tuven, só me queda, nese sentido, boas sensacións, non? Espero que atopémonos onde nos atopemos, seja no mundo da política ou no mundo persoal, pois manteñamos unha relación que seña máis que correcta, por así dicirlo, por menos por miña parte non vai quedar. Moitas gracias a todos e a todas. Se me permiten, despois do señor Martínez, debo ser eu o seguinte diputado que máis tempo estuvo aquí ininterrumpidamente. El dicía 20 anos, eu creo que cumplo ahora 16. E tocounos no 2003, 2007 tocounos oposición, no 2007 ao 2011 tocounos goberno, do 11 ao 15 tocounos goberno, no 15 ao 19 tocounos de todo, goberno, oposición, goberno, moitas veces xa non sabíamos onde estábamos, non, sabíamos que estábamos no goberno ou na oposición, pero por encima de todo, igual que dixeron os que falaron antes, está o respeto, por un lado, á institución e por outro a todos os grupos políticos que aquí debatimos, especialmente aos traballadores. Eso, igual que acaba de dicir Ferreiro agora, para nós foron excelentes profesionais que facían aínda máis do debido por facilitarnos información, por ternos toda a nosa disposición. É moitísimo de agradecer. E eu que xa digo, agora tocaránme tamén responsabilidades de goberno nun concello, efectivamente, o único que pido é que o 2019 e o 2023 pois sexa unha etapa con un goberno forte, estable, serio e que pense ao 100% nas necesidades de todos os concellos, que son moitas, moitísimas. Obviamente, eu sabía desde a oposición, pero unha vez que estás ali, ainda o ves con máis crudeza, pois solidarízome con todas as alcaldesas e alcaldes, desde logo que a man que nos ten que votar a Diputación é importantísima. E por iso hai que traballar, e para iso está traballando o noso grupo político co Partido Socialista estes días para conseguir un goberno forte ou estable. Que se consiga ou non se consiga, pois dirán os feitos. Xa digo, nada máis, un agradecemento a todos, especialmente a aqueles diputados e diputadas que compartiron dentro do meu grupo político, como eran Fernando Blanco, Antón Bau, María Xosé Vega, a María Outeiro e aquí presente Xe Ferreiro. A todos e a todas, moitas gracias. Bueno, pois nada, moitas gracias a todos. Perdón. Sí, dai. Buenos e bons días a todos. Simplemente quero mostrar un agradecemento a todos os compañeiros de corporación que tuve durante o tempo que levo nesta institución,
interrompidamente, pero xa tamén son uns cuantos aniños. E agora que deixamos a vida política, pois quero ter ese agradecemento polo trato recibido por todos os compañeiros. Non podo esquecer, lóxicamente, aos funcionarios da Diputación, que sempre fun atendido moi correctamente, ao mellor, quizás mellor do que eu merecía, e tamén agradecer aos medios de comunicación o trato recibido todos estes anos, tanto aquí como ao Concello de Guntín. Ao personal tamén quero ter un agradecemento especial pos funcionarios de Vías e Obras e ao Parque Móvil, o cual, pois, unha temporadiña, pois, estuve un pouco á frente coordinando a ese personal. E quero tamén agradecer a toda a provincia sempre polo trato que recibín por toda a provincia que sempre foi moi agradable. E a todos, moita suerte e que a corporación que veña que seña feliz e que sigamos disfrutando nesta institución. Gracias. Bueno, pois moitas gracias a todos. A verdade é que agradezolles o tono do discurso de despedida. Lástima que non fora así noutros plenos. Pero, bueno, é o que pasou, foi unha legislatura, un mandato duro, e eu estou agradecido a todos, aos funcionarios, polo traballo feito durante estes 4 anos, e a todos os veciños da provincia, pois, por permitirme gobernar esta Diputación durante estes 4 anos. Sorte na vida para todos, na personal e na política, tanto para os que están aquí como para os que veñan, e que sigan traballando para a provincia. Nada máis. Moitas gracias.